Mantemos aínda a información social, xa que Cruz Vermella da Estrada pon en marcha unha campaña de sensibilización para animar as familias estradenses a que sexan acolledoras. Cruz Vermella durante esta semana dará a coñecer o proxecto que a Consellería de Traballo e Benestar da Xunta de Galicia realiza a través da Cruz Vermella e que a familia é o pilar básico de intervención, o acollemento familiar. En concreto, este mércores, a Cruz Vermella da Estrada ten previsto instalar unha mesa informativa no centro de saúde en horario de 11 a 1, no que o equipo de persoas voluntarias da organización encargarase de ofrecer información sobre as principales características do acollemento familiar. O obxectivo desta actividade é divulgar o proxecto de acollemento familiar que a entidade está levando a cabo en colaboración coa Consellería de Traballo e Benestar da Xunta de Galicia e o Ministerio de Traballo e Asuntos Sociais. Ademais, pretende tamén resaltar a importancia que a familia ten no desenvolvemento integral dos menores, xa que é recoñecida universalmente como unha unidade básica da sociedade. A pesar dos moitos cambios sociais que alteraron os roles e as súas funcións, a familia sigue sendo a estrutura natural para o apoio esencial emocional e material para o crecemento e benestar dos seus membros. Outros dos obxectivos consisten en informar e sensibilizar a poboación sobre a situación dos menores, así como captar e aumentar o número de familias implicadas. Ademais, trátase de resaltar que a familia constitúe a unidade básica social, o primeiro espacio de socialización onde se interiorizan os valores como da convivencia, a solidaridade, a paz, o respeto mutuo e a tolerancia. O proxecto é un recurso que ten como principal obxectivo proporcionar unha alternativa aos menores con idades comprendidas entre os 0 e os 18 anos, con familias que atravesan unha situación de crise ou dificultade que lles impide atender correctamente e de forma temporal aos seus fillos. Deste modo, favorece o acollemento temporal de nenos e adolescentes nun entorno que non é o seu, convertíndose nunha alternativa de convivencia en familias para os menores que se atopan nunha situación de risco ou de abandono, procurando manter sempre que sexa posible o contacto ca súa familia de orixe. Na actualidade, a Cruz Vermella conta con 33 familias na provincia, que acolleron xa a 44 menores.